Se cadra o meu lugar no mundo, ese lugar único, privativo, onde eu son eu, é esta bancada onde contemplo as nubes, as follas das árbores, a araña pasmada polo frío, onde escoito a danza do vento, onde sinto a unión dos contrarios, a vasteza do horizonte e a soidade máis fonda, a sensación de estar a valga, aboiando nun mar verde atravesado por unha cobra sen ollos.